Ola, boas tardes, boas noites, bos días, dependendo de a que hora escoitedes este podcast. Este é o podcast do Arrabaldo, a segunda edición que aquí para Biosbardia facemos Javi Gómez, crítico literario, profesor de literatura. Ola, Javi. Moi boa, Seba. Eu, que son Eva Moreda, novelista en galego e tamén colaboradora de Biosbardia. Bueno, hoxe non temos donut, nin temos nada de atrezo, pero temos un tema que xa se falou moito no sistema literario galego, pero nós creemos que aínda podemos dicir máis e que, de feito, podemos facer mellor que a outros, porque aquí no podcast do Arrabaldo somos así de chulos, non? Tamén Javi máis eu queríamos facer unha pequena aclaración, un pouco unha norma da casa que pensamos que se vai, bueno, non pensamos que se vai repetir en toda esta serie, que é que neste podcast non se fan alusións. Cando nos refiramos a alguén, pois daremos o seu nome, o sea, que ninguén estea pensando, estarán a falar de min, porque a non ser que deamos o seu nome, pois non vai ser así. E tamén dicía Javi de introducir a norma que cada palo aguante su vela, quero dicir, eu se vos parece moi mal algunha cousa que diga, pois botádemo en cara a min, pero non lle vaiades a Javi pedindo explicacións se fun eu a que o dixen e Javi pois non dixo nin pío, e viceversa, obviamente, non? Si máis Eh, viceversa, máis viceversa, Eva, que máis ao revés, porque viceversa. normalmente eu son aquí o señor máis, vou ser probablemente máis o señor de pisar pozas, pero o primeiro sí que é certo, non? Grazas pola presentación, Eva, que as alusións aquí non teñen demasiado lugar, non pretendemos facer escuras teorías da conspiración, e creo que nun sistema literario maduro, dentro do respeto a todas as persoas citadas, e dunha perspectiva científica, que é a que temos que adoptar os teóricos, podemos facer mencións que sempre van estar enfocadas non á persoa, sino á función que esa persoa ocupa dentro da nosa literatura, do noso sistema literario, como lle queiramos ou lle queirades chamar as persoas que escoitades este podcast ou edes. Pois sí, moi ben dito, exactamente. Comentábamos no primeiro podcast, que foi tamén pois a primeira edición, que que se cadra a ningún dos dous nos gustan moito as perspectivas excepcionalistas. Bueno, isto só pasa no sistema literario galego, somos únicos, somos especiais, pero comentábamos os días atrás que se cadra neste tema, o tema dos premios, sí que hai certos factores que suxiren, non, ese certo excepcionalismo, se cadra non soamente do sistema literario galego, senón do sistema literario español, que ao final pois é un punto de referencia importante, non? Sí, a adopción da perspectiva diacrónica eu creo que nos obriga a isto, non? Creo que vai ser, bueno, pois a parte ao mellor un pouco menos de debate, tamén a parte máis coñecida, máis descoñecida, perdón, de todo o que ten que ver co sistema literario galego e co tema dos premios. Non nos gusta recoñecer que somos un sistema subsidiario do sistema español literario. E agora mesmo podemos dicir que, en xeral, ainda que haxa transaccións, non o somos. Pero si o fomos, unha realidade que non se pode agochar, é unha triste realidade que non se pode agochar. Entón eu aquí sí que banco moito polo excepcionalismo, porque penso que existe e que é un dato perfectamente comprobable. Dentro dun punto de vista histórico, atopamos esencialmente dous tipos de premio, para aqueles que non coñezan a historia do premio literario. Bueno, os premios literarios existen dende hai moito tempo, non, Eva? Sí, estaba pensando, xa na antiga Grecia, nas Olimpiadas, había tamén concursos de odas, non? Sí, os loureiros que se daban a Sófocles e a Eurípides, se Si, gañaban o o festival, mesmo non, os celtas non tiñan tamén concursos de bardos ou non sei se iso tamén non sei se o de Asterix ou se é feito comprobado, non sei. Petrarca foi poeta laureado, están Mm. os poetas ingleses que na práctica pois os poetas reais, os poetas laureados tamén é un premio, pero como tal o nacemento dos premios ten unha data concreta e dous premios que a representan de xeito evidente. A creación do Premio Nobel de Literatura polo comité ben coñecido, polo comité
da Academia Sueca, que é un premio a unha trayectoria, e, por outra banda, o premio decano dos premios europeos, que é o premio Goncourt, establecido pola fundación destes novelistas franceses, naturalistas, que ten unha dotación de 10 euros. Actualizada, actualizada. Non sei cal sería a dotación antiga, imagino que terá cambiado, pero supoñamos que serían pois un franco ou 5 francos ou 10 ou 100, non? Este tipo de cousas. Creo que con 10 euros o gañadora do concurso de turno non se fai rico. Non? A imaxe dos Goncourt construíronse os premios en xeral en Europa e son premios en xeral a obra xa publicada. E aquí é onde ven a razón do excepcionalismo español e subsidiariamente do excepcionalismo galego. E é que os premios en España son a obra inédita. Isto en Europa, ti nos podes contar outra perspectiva, cando se explica, digamos que hai un certo desconcerto inicial, ou polo menos a min tenme pasado con compañeiras, compañeiros, amigos de outros países, pero esta parte mellor que non la contes ti, non? A visión que se tenden de Sí, fora distas. eu tamén teño vivido esa experiencia, non, de chegar a Reino Unido e, pois, intentar ver, documentarme de como é o sistema aquí. É certo que este tipo de premios, digamos, a obra inédita, teñen unha presencia, digamos, moi puntual, no sentido de que sí que hai algún concurso, algún deles mesmo con bastante prestixio, pero normalmente, digamos, a unidades máis pequenas. Hai concursos de relatos, como o Braidport, que, bueno, ten bastante fama, a poemas, pero xa a novelas ou a obras de maior entidade que se poidan publicar, digamos, como unidade autónoma, eu teño visto moi poucos, e de feito os que teño visto son máis ben do pao, pois envías un manuscrito, pero tampouco é que cho publiquen, ao mellor o premio é pois que che axuden a editalo ou que un axente literario se comprometa a representarte, pero non que cho vayan publicar. Logo, como xa se cadra máis coñecido, si que existen os premios á obra publicada, como o Goncourt, o Booker Prize sería o máis coñecido, pero hai algún outro tamén. Entón sí que foi unha cousa que me chamou a atención e de feito, digamos, a xente aquí que queren, digamos, facer carreira como novelistas, a ver se iso queres facer en Galicia, que o que fas? Mandar cousas a premios, é o que che recomenda a todo o mundo, pois que mandes orixinais a premios. E aquí, en cambio, pois non vai así a cousa, máis ben intentarían pois buscar un axente ou algunha cousa dese tipo. E claro, é inevitable, cando falamos desta diacronía, pois mencionar de onde sae este sistema de premios español, porque este sistema de premios español sae dun lugar concreto, que é a cidade de Barcelona, onde se crean primeiro o Premio Nadal e despois o Premio Planeta, e, en segundo lugar, sae como producto dunha situación moi complicada. Ademais, segundo teño lido, segundo se pode ler en certas historias da literatura, e demais, cun componente mesmo material. E é que, lóxicamente, isto crease durante o franquismo. Claro, que vantaxes tiña o premio a obra inédita dentro do franquismo? Primeiro, lóxicamente, hai unha censura, a capacidade de controlar o que se vai publicar e que non se publiquen cousas que son inconvintes. Segundo, a obvia vantaxe publicitaria. Sobre esta volveremos, así que non me vou extender. E terceiro, teño lido, ademais, isto teño lido e conversado co profesor, que teño que agradecer, se o escoita, que non creo, que é Xosé Manuel Núñez Seixas, profesor de catedrático de Historia Contemporánea na USC. O tema moi importante de os custos, non? É dicir, repartir o custo de pedir orixinais, que as persoas, cando había escaseza de papel, escaseza de material, cargasen elas cos gastos do primeiro manuscrito e así a editorial poder aforrar papel, non seleccionar e demais para despois poder facer a publicación e tamén calcular un pouquiño cal podía ser o impacto que podía ter esa obra e aforrar
a maior cantidade de papel posible. Non, sendo profesor Seixas, dou por boa a historia, tamén tiño leído referencias de esguello, perdón, nalgúnas outras biografías, creo lembrar en algún momento que Carlos Barral, mítico editor tamén barcelonés, falaba de temas moi similares. Entón, claro, aí é o primeiro punto. E despois, bueno, non só o aspecto editorial básico, senón o sistema literario español franquista, non? E todo o que tiña que ver con el. Aquilo que ten que ver como difundimos unha literatura nun contexto dunha dictadura. Sí, o que comentas sobre o papel, eu, digamos, non son sí que bueno, traballei nesa época máis ben desde o punto de vista da crítica musical, pero sí que existía unha escasez de papel xeral tamén nos xornais e tamén se utilizaba en certo sentido para controlar, non? Quero dicir, se me cae mellor o director de tal xornal, doulle máis papel, asínolle máis papel, entón, pois, si que a nivel xeral esta escaseza de papel non me resulta sorprendente, non sabía esa anécdota, pero non me resulta sorprendente que que en certo sentido, pois, tamén configura, non, esa paisaxe literaria. Claro, a min unha cousa que digamos que me intriga e que penso que podería haber aí un bo tema de investigación, unha boa tese doutoral, é como esta idea dos premios logo a finais dos 70, a principios dos 80, digamos que é adoptada polo nacente sistema literario galego, eu penso que sen moito cuestionamento. Quero dicir, unha tese propiamente dita debería estudiar, pois houbo cuestionamento, non houbo, pero sí que a min chámame a atención, digamos, ata que punto normalizamos esta idea de que estes premios son o máis normal e ata o punto de que mesmo na actualidade semella que cando un concello ou unha institución decide, bueno, imos facer algo pola cultura, imos facer algo pola literatura, que podemos facer? Un premio. É como a primeira cousa que lle ven á xente á cabeza. Non sei, a min sorpréndeme moito estes mecanismos de non cuestionarnos e por iso me sorprende. Pero sí que é certo que eu diría que non sei ti que pensas, pero no noso no contexto do sistema literario galego, digamos que a paisaxe ou o ecosistema, se lle queremos chamar así, de premios que temos agora, pois sí que vén deses finais dos 70, principios dos 80, pois creo que o Premio Blanco Amor foi un dos primeiros que se crean e que o modelo era que ía rotando por diversos concellos galegos, e logo temos o Premio Xerais. O Premio Xerais se cadra é unha rareza no sentido de que non está financiado por unha entidade pública como un concello, unha deputación, senón por unha empresa privada. Iso penso que lle dá algunha singularidade que se cadra comentaremos despois ou non. E logo, pois, sí, todo tipo de premios, García Barros, os de poesía, algúns que desaparecen, algúns que reaparecen, algúns que se transforman. Penso que hai unha historia, non, que que algún investigador debería un pouco desenterrar, non só no sentido de, pois, cantos premios había, como foi mudando o seu número, como foi mudando a súa dotación, senón tamén desde o punto de vista das ideas, non, e das mentalidades que levaron un pouco a este status quo, non? Bueno, eu penso, sobre o que dicías inicialmente, eu creo que o baixo cuestionamento ten que ver con que a inercia é poderosa, co feito de que grandes escritores da nosa literatura xa estaban inseridos, creo, bueno, creo non, estaban inseridos desta tendencia tardo-franquista ao premio. Aquí falo de memoria. A ver, é coñecida a victoria de Álvaro Cunqueiro no Premio Nadal con un hombre que se parecía a Orestes, si mal non lembro. Quizáis é menos coñecido, aquí falo de memoria, vale, discúlpenme, aquí non usamos datos de Google, outro disclaimer, aquí non usamos datos de Google, funciona a cabeza e o intelecto de Eva Moreda, sobre todo, tamén o meu, entón pode haber imprecisións que pido disculpas por elas, pero se mal non lembro, Xosé María Álvarez Blázquez tamén foi finalista do Premio Nadal
e se non me equivoco foi finalista do premio Nadal que gañou xa Carmen Laforet, si mal non lembro, pode ser que ande errado nas datas, xa digo, pido disculpas por abajo, pero Perdón, si sei que foi finalista no momento. un dato máis así tamén, non de Google, pero penso que Vicente Risco tamén quedou finalista nalgún momento do Nadal, penso que fora do Nadal. Ui, non, no, Ah, Vicente Risco, non, no, ese dato estaba agardando eu para despois, pero Vicente Risco guiou na moitísimo, porque Vicente Risco, como ben documenta, neste caso aquí a fonte, si que a coñecemos, que é o histórico historiador, nunca mellor dito, que é José Luis Alborn, quedou finalista, igualado con Los Bravos, de Jesús Fernández Santos, ni máis ni menos, no Premio Nadal, o premio Nadal que gañou unha tal Dolores Medio, que despois se demostrou que o gañara por, bueno, escuros asuntos. Con unha novela fantástica e de grandísima calidade que é La Puerta de Paja, eu recomendo. Vale, unha novela así moi, bueno, pois de ambiente medieval, margraves, co seu ton de fantasía medieval, o sea, cousas de risco, despois con moita cultura. Bueno, pues, entón, os grandes factotum da literatura galega na época non eran alleos a este tipo de premios. E despois tamén creo que hai un componente claramente estético, non? Con isto podemos ir avanzando, non? E é que como estudia un descubrimento recente que tivemos ti e máis eu, Eva, que é Dan Sinikin, crítico estadounidense, o tema é que a estética vese modelada polo mercado, pero este non é un fenómeno que se estea estudando agora cos grandes corporacións, non é un fenómeno que veña de hoxe nin de onte, sino que é un fenómeno que xa sucedía nos anos 60. Polo tanto, cando, por exemplo, pois o presidente de Planeta, Lara, sostén de maneira clara e en público que o seu premio nunca o gañaría a metamorfose, a transformación, perdón, de Kafka, ou Cien años de soledad, que sempre foi unha polémica que tivo o Planeta polos rumores que rodearon a non publicación da obra por parte da editorial, nunca confirmados por ninguna das dúas partes, hai que dicilo, pois entón temos que dicir que, ao final, esa incorporación eu creo que tamén unha inercia estética, é dicir, as cousas facíanse así, e somos os galegos moi de deixar, algúns galegos, polo menos, moi de deixar a cousa como está, pasouse, eu creo que a esa situación que ti describes, que non obstante creo que sí temos que comentar esas diferencias que ti debuxabas inicialmente entre un premio como o Xerais, que ten moitos parecidos, na miña opinión, co que pode ser o Premio Planeta, a un nivel moito menor, con outros tipos de premios levados a cabo por fundacións ou concellos ou deputacións. sí, de todos os xeitos, como penso eu en calquera situación da vida, non? Ás veces, pois, estamos nunha situación por inercia, porque nos chegou así dada, pero tamén pode ser que andando o tempo tamén pois intentemos razonar, a dicir, bueno, realmente estamos moi ben, estas cousas existen por unha razón. Entón penso que aquí pode ser un bo momento para pasar a falar, non, de cales son as, digamos, as xustificacións que se ten dado, que se teñen dado a este sistema de premios a obra inédita. Eu propoño falar primeiro de premios a obra inédita e se cadra logo podemos falar de premios a obra publicada, pero se nos centramos nos de obra inédita, pois cales son as razóns polas que se supón que este sistema existe e tamén propoñería se cadra examinar se esas razóns que se cadra eran moi válidas, pois non sei, en 1985 ou 95, se esas razóns seguen manténdose, non, neste momento. Eu lembro, por exemplo, dixemos que íamos dar nomes, non? Eu, por exemplo, lembro un artigo que debe ser pois do 2000, non sei, 18 ou 19, porque lembro que eu escribí unha contestación en Biosbardia, era un artigo, penso no Sermos Galiza, que falaban, bueno, Francisco Castro, Manuel Bragado, estou falando de memoria, pero quero dicirche xente daquela moi institucional, na cultura galega, dixemos que íamos dar nomes, pois imos dar nomes, pero digamos xente institucional, podían ser outros, non?
Por outra parte, tamén os argumentos que se daban nese artigo, pois realmente non eran novos. Quero dicir, estou nomeando este artigo como un exemplo que lembro, pero seguro que hai moitos máis, non? E todos eles, pois digamos que saen un pouco desta oficialidade ou deste mainstream da literatura galega. Eu penso que os argumentos que adoitaban darse era que crea visibilidade, non? Porque a literatura galega, todos sabemos, non? É indiscutible, ten moi pouca presencia nos medios, ten pouca presencia nas librerías, as librerías moitas delas son reacias, non? Pois a poñer libros galegos no escaparate. Entón un pouco a idea de que ao dar un premio se creaba pois un certo run run, non? Un certo ruído que aumenta a visibilidade pois tanto das obras premiadas como supostamente da literatura galega no seu conxunto. Entón este é un argumento que eu penso que se ten dado. Outro argumento que tamén teño visto é o tema de que ao comezo, non, nos anos 80, cando aínda a literatura galega estaba, pois, digamos, na súa infancia en certo sentido, especialmente a narrativa, non, que así se conseguía pois unha certa creación de cánones, non? Conseguíase pois identificar obras que ao mellor de xente que nunca publicara, que non tiña ese contacto co mundo editorial, pois publicalas e ilas engadindo ese canon. E logo outro argumento tamén que teño oído algunha vez era, aquí estou pensando no Premio Xerais, o que comentabas ti, non, de García Márquez ou Kafka no Planeta, pois non se comían unha rosca, non, por así dicilo, pero tamén penso que se ten argumentado que coa creación, digamos, de premios especializados, non especializados daquela maneira, pero, por exemplo, estou pensando no Premio Xerais, o Premio Xerais, pois, igual non aspiraba a publicar unha transformación de Kafka, pero sí que aspiraba a publicar, e de feito publicou obras como Crime en Compostela, a crear unha certa narrativa popular, que daquela se consideraba que faltaba na literatura galega e que se consideraba que había que fomentar. Entón, pois, un argumento que tamén se ten dado é que os premios se cadra poderían contribuir a crear este tipo de obras, se cadra non do canon da alta literatura, pero sí necesarias, non? Sí, estou de acordo, Eva, nisto que ti acabas de expoñer. Eh, por retrucar a dous dos tres argumentos, ou polo menos o argumento da visibilidade e o argumento de creación do canon, cando lía a túa resposta hai uns anos, eu o primeiro que pensaba era, bueno, que parte desa visibilidade ou da creación de canon se perde se dá o premio a unha obra publicada. O premio sigue estando aí. Gaña o premio Lueiro Rei tal obra de Eva Moreda que está aquí dentro. Vamos che dar un premio. Ben, bueno, iso vai seguir saindo nos xornais, vai seguir tendo o seu impacto, vai seguir dando visibilidade e a obra creada, pois tamén. Algo sí que me parece un argumento moito máis poderoso dos emitidos por estas persoas, o que ten que ver coa creación dunha certa narrativa popular, e aí sí que estou de acordo, porque ainda que eu podo adoptar persoalmente, xa o digo, unha posición que se pode considerar de fora elitista, por así dicilo, non me doen prendas en recoñecelo, e que se me poda criticar por isto. Creo que estaremos de acordo en que ten que existir unha narrativa que moitos exiximos, pois dunha maior calidade literaria, dunha maior pretensión estética, dun maior experimentalismo, por exemplo, que é unha teima persoal que eu teño, pero que asemade en calquera sistema literario sano tamén ten que existir unha narrativa popular, atrevo-me a dicir unha narrativa de xénero, e actualmente, por exemplo, debería existir tamén, ou sería san que existise, por exemplo, unha narrativa Wattpad, non? Culpa tuya, culpa mía, pero en versión galega, cutre, que lesen un mogollón, unha morea dos nosos adolescentes que estivesen apasionados coa seguinte ruptura de reconciliación deses personaxes novos, non? É dicir, un sistema funciona en niveis moi distintos, e aí sí que creo que os Xerais no seu momento, perdón, con
con obras, pois eso, como Crimen Compostela, algunha máis, eu lembro algunha de Román Raña, por exemplo, que me gustara bastante, e demais, ou mesmo con certos contos de terror, pero enfocados ao xuvenil, pois obras de Agustín Fernández Paz, de Xavier do Campo, pois bueno, creábase aí un pouco esas expectativas. O asunto é que, na miña opinión, eses argumentos poden ser válidos, como ti dicías, para unha situación de nacente literatura industrial ou industria literaria galega, o que non sei, e iso é algo que queda agora mesmo da túa man, se realmente estes argumentos son válidos para o 2025, non para o 1980. É un pouco como cando falamos dos vellos, non? Hai que os vellos, bueno, claro, os vellos no ano 1975 non son os vellos do ano 2025. Claro, os vellos do 2025 no 75 eran novos, é que é unha cousa é moi obvio, pero hai xente que se esquece. Sí, eu a verdade é que levo un tempo pensando que ese ecosistema de premios mantívose na forma, pero os seus efectos son bastante diferentes por unha serie de razóns, e se cadres algúns destes argumentos eu non os vexo tan válidos hoxe en día. E novamente este é un tema que para min requeriría unha investigación sisuda, documentada. Imos recomendar aquí outro tema de tese de doutoramento se alguén está así falto de tema. Quero dicir, o que vou facer agora se cadra é un pouco falar a partir de anécdotas, percepcións, non pretendo que isto sexa un estudio científico, pero si falar un pouco da impresións que teño. Eu, por exemplo, penso que este argumento da visibilidade, eu non sei ata que punto é válido a estas alturas. Eu lembro, dixemos que íamos dicir nomes, estoume esforzando en buscar nomes, así que vou dar un par deles. Penso que, por exemplo, nos anos, na primeira década deste século, non? Mesmo nesa altura, pois, eu penso que houbo premios literarios que lanzaron carreiras literarias, estou pensando, douche os nomes Teresa Moure, Santiago Jaureguizar, que me viñeron á cabeza, non quere dicir que non haxa outros, pero sí que son xente que me semella que en momentos dados pois gañaron bastantes premios ou premios de bastante entidade. Claro, tamén podes dicir, e se non gañasen os premios terían tanta visibilidade? Bueno, pois igual sí, igual non. A ver, como calquera cousa, hai un aspecto aquí da historia ficción que é difícil de valorar. Bueno, vou dar outro exemplo de min mesma, non? Se podo, que no coido que foi no 2010 ou 11 que gañei un premio moi modesto, Terra de Melide, que nin era un dos grandes premios, con A Veiga como un tempo distinto, e a verdade é que me sorprendeu bastante a visibilidade que me dera ese premio. Entrevistárame nun montón de sitios, pedírame un montón de textos, de cousas, houbo xente que escribiu artigos académicos sobre esta obra e tal, que é unha obra que, que sei, tan, bueno, e a verdade é que me dá a impresión de que hoxe agora mesmo no 2025 eu hai novelas ou autores que logo leo, bueno, tal novela gañou o, eu que sei, o Blanco Amor ou premios bastante importantes no 2020 ou 21 ou 22. Pois nunca escoitei falar desta persoa, nin escoitei falar deste libro. Igual son eu que son ignorante, pero sí que procuro pois seguir un pouco a actualidade, ou mesmo incluso vas buscar e ves que novelas con premios tiveron moi poucas recensións, tiveron moi poucas noticias en prensa, sí que ves xente como, non sei, novamente por dar outro nome, a novela de Berta Dávila que gañou os Xerais, sí que tivo visibilidade, pero ela xa era unha autora que tiña visibilidade. Entón, non sei se o mellor estamos agora nun equilibrio no que os premios se cadra danche máis visibilidade, xa tiñas visibilidade, pero non rescatan ou non lle dan visibilidade a autores que sexan máis descoñecidos. Non sei, é unha hipótese, non, que precisaría de máis datos para comprobala, pero non sei, Non, algo estou no que teño especialmente, pensado. Ujú. interrompote para decir que eu con este último aspecto estou especialmente de acordo, non? O caso de Berta Dávila gañou por xección, bueno, ela saberao, probablemente sí que a gañase, non? Pero chama, por exemplo, bastante atención a comparación con Raúl Santos, que gañou con Cornucopia, obra que despois, polo demais, pasou bastante desapercibida para algunhas persoas seguro con máis xustiza, para outras con menos. Sí,
Eh, eh, poderíanse falar obviamente de moitas causas e cadra nun momento que, por exemplo, a ver, nos anos 80, pois, que medios había? Pois habería a Radio Galega, a TVG cando empezou, a prensa en papel, que sí que crean un ecosistema de medios, digamos, máis centralizado, quero dicir, hai un criterio de toma de decisións, se cadra, pois, máis comprensible, en canto que, no sentido de que agora, pois, non sei, pode haber, obviamente moitos destes medios siguen existindo, pero están os xornais que son nada máis que online, ou está as redes sociais, que aí sí que non hai, bueno, iba a dicir non hai filtro, pero sí que hai, pero digamos que ao mellor hai máis axentes un pouco pelexando para ou coexistindo, para algúns deles os premios seguirán tendo esta grandísima marca de prestixio, para outros igual non, entón penso que se cadra, se isto que estou dicindo pois é verdade, que dicir, encáixeme tamén co contexto. E logo outro tema que coido que tamén mudou é que se cadra nos anos 80 sí que había un certo afán, non, por diferenciar estes premios, e se cadra ten que ver co que dicías ti da necesidade de crear unha narrativa popular, pois sí que os xerais se cadra se encamiñaba máis a eses xéneros populares, a novela policíaca, novela histórica, pero así máis de consumo, o Blanco Amor era para as obras super sisudas, e en cambio agora, pois, eu vexo moito máis, non sei, por exemplo, tes no Blanco Amor, Miguel Anxo Fernández, que non é por desmerecelo nin nada, pero é un autor máis de novela popular, digamos, a propia Berta Dávila nos xerais, tampouco é unha novela que eu asociaría con literatura de consumo. Eu, bueno, vou dicir aquí unha cousa, que a mí me parece que este tipo de, a ver, podemos dicir, bueno, é que isto está guai porque significa que xa non hai fronteiras entre a literatura popular e sisuda, estamos todos no mesmo barco e tal. Pero eu vou dicir que a min iso como escritora que ten enviado cousas a premios, agora xa non, pero a min parece un pouco publicidade enganosa, porque se ti mandas unha cousa que che parece, non sei, super sisuda, super experimental, e logo gaña pois un thriller super ben feito, super emocionante, pero é que dis, bueno, pero que isto é comparar peras con mazás, quero dicir, mandei, non sei, é como se manda, se hai un concurso de, non sei, de facer camisolas, ti mandas un gorriño de lana, o sea, quero dicir, non, non vas facer nada aí. Entón, nese sentido, sí que como escritora, sí que me parece que non está moi ben este tipo de cousas. Bueno, eu non teño perspectiva de escritor, tampouco teño a perspectiva de xurado, aclaro. Nunca presentei ninguna obra a un premio, porque malamente pode ser, porque ninguna obra escribí, así que nin publiquei, co cal non podo facer. Sí que unha vez un xurado aquí de un premio juvenil, Ángel Fole, aquí en Lugo e tal, cando viña de rematar os meus estudos, estou falando do ano 2006, así que 2006 ou 2007, pode que 2005 mesmo. Entón, bueno, pois teño unha perspectiva. Para min aquí, eu creo que o que se produce é un proceso que tamén tivo lugar hai uns anos xa nos premios de literatura comercial españois, non? Eh, o paradigma inicial galego quizás foi un chisco diferente, por isto que dicíamos, a narrativa popular, a creación dunha nova literatura, o asentamento dunha nova lingua que levaba por escrita dende había prácticamente 50 anos, e que nunca tivera a ocasión realmente pois de entrar dentro da industrialización. Entón aí eu creo que se produciron eses movimentos que ti comentas, sobre todo con premios como Blanco Amor, tamén unha narrativa, bueno, máis intelectualista. Outro día botaba unha ollada collendo na biblioteca do meu centro de traballo a obra de Víctor Freixanes, o triángulo escrito nunha circunferencia, o triángulo escrito nunha circunferencia, perdón, bueno, estamos a falar dunha narrativa a ollada que lle botei, pois dunha certa complexidade, pero agora eu vexo un defecto, e é algo que xa teño comentado en público e tamén en Biosbardia, non? E é que chegamos ao punto no que todo o premio, como ocorreu no seu momento co Planeta, co Nadal, co Premio Primavera, co Premio Alfaguara, os premios pequenos, aparece subordinado a intereses comerciais, que son lexítimos. Eu paso por aclarar isto, vale? É dicir, os intereses comerciais son lexítimos,
dentro da miña biografía, que Eva non mencionou anteriormente, porque non conviña mencionalo, e demais, teño a gala ser dos escasos filólogos con máster en empresariais que existen no mundo galego. Non sei se haberá moitos máis, pero eu non os vi. Alguno máis haberá, non? Pero isto, é dicir, por temas da xestión, entón, e da miña formación, eu comprendo perfectamente a xestión, o funcionamento empresarial e a legitimidade das ganancias. Unha editorial é unha empresa. Se unha editorial saca un premio é para que para darlle uns cartos a un autor ou autor e que o libro que produce autor a autor sexa moi vendido e xenere beneficios. Claro, como ben dicías ti agora, eso implica que sexa o mellor. Estamos a comparar os valores do que vai ser máis vendido, os valores estilísticos do que vai ser máis vendido, cos valores estilísticos do que é estéticamente mellor. O que nos leva ao debate da calidade, que teremos nalgún outro programa, non nos imos poñer agora isto, pero é a verdade, é dicir, existe a calidade literaria? Para min sí. A ti non fai falta, Eva, que che pregunte, porque vas dicir que tamén. E a literatura está aí, non? Entón, se existe a calidade literaria, que premiamos? É un pouco dar gato por lebre, non? Que premiamos? Que o libro sexa bo estéticamente, pero tamén dende que posición estilística, ou premiamos que se venda. Vale, sí, Charles Dickens. Ahora, as risas. Charles Dickens. Alexandre Dumas. Bueno, e que as novelas de Alexandre Dumas son moi cuestionables do punto de vista estilístico para os que as lemos e os que adoramos a Dumas e o lemos repetidamente, ¿no? Pero do punto de vista estructural son bastante cuestionables. Vale, sí, Charles Dickens vendía moito e literatura de calidade. Vale, é a excepción de sempre, ou unha das excepcións de sempre. Pero, en xeral, isto non ocorre e para min tamén é algo que procede deses factores históricos que viñamos falando, non? Antes mencionábamos o caso de Vicente Risco, pero hai aquí unha cita que me gustaría ler para rematar a miña intervención, a cita dun novelista, agora escuro, novelista castelán, Ignacio Agustí, que foi, bueno, un dos fundadores do Premio Planeta, co cal algo tería que dicir do asunto. Vale, polo pronto, Agustí está para só especialistas, é un autor, pois, tipo, para que nos entendamos aquí o mellor en Galicia, Elena Quiroga, Café para moi cafeteros. Bueno. E dicía Ignacio Agustí, xa hai tempo, citado nos anos 70, citado por Manuel Asensio Moreno, que non é raro que el premio termine yendo a rastras del acontecimiento financiero que provoca. Estamos llegando a la entronización dun género de literatura que sea capaz de ser vendida en unas horas, eu diría aquí días. Esto requiere un tipo determinado de libro. No todos los libros, no todas las narraciones, aun suponiendo en ellas una auténtica calidad, son capaces de cumplir con satisfacción este requisito. En todo caso, en igualdad de condiciones, un libro será más capaz que otro de subyugar a 100.000 lectores por razones que nada tendrán que ver con sus calidades íntimas. Non prolongo a cita, pero é para reflexionar que esta cita fose certa, repito, na súa publicación original, Los Premios Literarios, Madrid, Publicaciones Españolas, 1970, e que a cita, se os ointes ou videntes non me desminten, e a propia Eva tampouco, que sexa bastante válida tamén 55 anos despois. Sí, hai un par de cousas que se me ocorren. Obviamente isto de literatura, calidade e comercio é un tema sobre o que poderíamos facer, non sei, centos de podcasts. Pero sí un par de cousas. A primeira é, a ver, penso que tamén non estaría mal se cadra falar cun pouco máis de transparencia, non digo aquí, máis en xeral, sobre de onde veñen, non, estes cartos que van para a dotación de premios, e se iso pensamos que debe ter algún tipo de efecto, non, sobre estes mecanismos que ti comentas de premiase o comercial, premiase o de alta calidade literaria. Un premio como o Xerais, que penso que é o máis próximo que temos ao planeta, obviamente unha empresa privada, son os seus cartos, poden facer con eles o que queiran. Queren premiar unha obra que lles vai ter moitas ventas, pareceme o normal e o razoable.
Pero por outra parte, a maioría dos bueno, premio a fundación o mesmo, non? Unha fundación privada, pero os premios que se fundan con cartos públicos, eu pregúntome, habería que afrontalos dun xeito diferente? Quero dicir, terían as institucións, os xurados que dicir, bueno, vai ser este un premio que realmente lle está facendo o xogo a unha empresa, estamos intentando buscar un libro que logo lle vai dar cartos a unha empresa, eh, que, a ver, esta connivencia entre entidades públicas e empresas privadas non é nada novo en Galicia, pero realmente non é unha pregunta non que se poña enriba da mesa. Ou se cadra, eu se cadra son máis, non sei, neste sentido son como moi francófila, non? Moi afrancesada, non? Ou todo o que estea financiado con cartos públicos se cadra debería dirixirse a estimular, financiar proxectos que non van poder, digamos, sobrevivir nun libre mercado. Eu máis ben son desta opinión, que é o modelo francés de financiación da cultura, pero entendo que non todo o mundo ten que estar de acordo, obviamente. Pero logo a outra dimensión tamén claro, penso que estamos de acordo neste movemento dos premios cara a unha maior uniformización e sí que está o factor do mercado, pero tamén está o factor de que os xurados son moi coincidentes, o sea, hai xente que está en moitos xurados, entón quero dicir, imaxino que tamén poderíamos trazar, se quixéramos, unha liña entre a predominancia de certos nomes neses xurados e unha orientación ata a certos criterios comerciais. Sí, criterios comerciais ou criterios intelectuais. Eu tamén son partidario do modelo francés, aquí non imos ter disensión, e tamén penso que, sobre todo o certame público, que ten unha certa ambición. A miña compañeira e amiga María José Paredes, concelleira no Concello de Cospeito, e o Concello de Cospeito financia o glorioso Premio Torre de Caldaloba. Bueno, non sei cales son os emolumentos do premio, nin nada polo estilo, pero a min este tipo de cousas lembrame aos galardóns dos Xogos Florais, de tan querida memoria para calquera estudante da literatura galega. Ben, bueno, aquí eu creo que podemos rebaixar as nosas expectativas e dicir que por premiar, imaginemos, con 300, 600 ou 1000 euros, perdón, pois un bonito poema folclórico sobre as preciosas terras de Cospeito, non son irónico con isto, a Lagoa de Cospeito ou a Torre de Caldaloba, pois creo que queda fora do noso debate, aínda que esses premios se multipliquen na xeografía galega. Porén, cando estamos falando de premios que xa teñen unha trayectoria, estou pensando no Baleirón, Eusebio Baleirón, ou noutros, utilicei este, mas eu creo que sí que debería haber esa idea do modelo francés. En canto ao tema dos xurados, é algo que, bueno, eu xa tive en algúns debates, algúns acres debates no seu momento, precisamente, bueno, non me importa comentalo, despois de que Berta Dávila gañase o Premio Xerais, porque todos metemos a pata e eu metí por entón, pero de xeito inadvertido, teño que dicir. E claro, ocorre algo que ten que ver cun sistema que se me perdoará, que seguro que alguén lle ofende este cualificativo que vou utilizar, pero é esencialmente endogámico. É esencialmente endogámico. Somos poucas persoas, no sistema literario galego todos, gustaríame que calquera de nós chegase, xa non digo 6 grados de separación, con 3 chegaba. Estamos no ensino, estamos en determinados xornais ou revistas que todos coñecemos, aquí non estamos para facer publicidade, estamos en determinadas entidades, falábamos outro día, pois a Universidade de Santiago de Compostela, estamos tamén en determinados premios. E os xurados repítense, todos os sabemos, é algo que eu teño falado cunha persoa a que teño aprecio, que ademais coa que comparto últimamente pois a conexión coa vila de a cidade, perdón, que despois enfádanseme, de Mondoñedo,
que é Armando Requeixo. Eu teño falado con el, privado, non lle molestará se escoita isto que revele esa parte, por unha parte moi inocente, e dicir, Armando, estás en todo. Pero é a verdade, non? Realmente é así. Armando, que é unha persoa de grande capacidade, pola que eu teño respecto e admiración polas súas lecturas e o traballo de dinamización que fai, por exemplo, con premios como Minerva, precisamente os premios que sí son a obra inédita axeitadamente, pero sí que creo que non é demasiado axeitado que moitas persoas repitan dentro de xurados. Pero ao mesmo tempo, no sistema literario galego é prácticamente inevitable, porque ao final, como vas facer habendo, ollamos, 15, 20 premios importantes e 100 ou 200, o premio de Concello de Arbo, o premio da Feira da Lamprea, o premio Castelo de Doiras de Cervantes, o premio, estou inventando todo isto, evidentemente. Claro, onde vas a ir petar? Sí, bueno, se montamos un premio en Becerreá, por poñer un exemplo, coa miña vila, pois probablemente teñan a deferencia de chamarme a min ou non, o mellor pois a Elena Villar Janeiro e ao mellor unha poetisa nova que é bastante valiosa como Andrea Valle. A partir de aí, pois, recorrerán a outras persoas e rematarán caendo no típico de, a ver, quen foi o premio, este si existente, o certame Toro de Caldaloba? Fulano, Mengano e Zutano, oye, fulanito, búscame para isto. E para min iso é unha perversión, e claro que aquí somos directos. Falo de perversión, non de conspiración. Repito, non hai alusión deste tipo. Eu non estou dicindo que os premios dende o Blanco Amor ou os Xerais, quizás sexan agora máis coñecidos, o premio Toro de Caldaloba, estean manipulados, estean pervertidos, ni nada polo estilo, senón que simplemente no uso que cada un de nós facemos de criterios estéticos, é lóxico que si calquera persoa, en este caso xa non estou falando para que quede claro de Armando Requeixo, nin de ninguén máis, si calquera persoa repite en 10 ou 20 xurados que ten uns criterios estéticos xe, o lóxico é que a obra que cumpla os sistemas, os criterios estéticos xe, sexa a favorita ou unha das que pode gañar dentro deses 15 ou 20 certames. Se se repiten moitas persoas, repetiránse tamén moitos tipos de obra gañadoras. O cal, por exemplo, coñecemos por parte de autores que prácticamente coleccionan premios. Sí, eso tamén como, bueno, como escritora tamén gustaríame queixarme disto, non? Unha cousa que me sorprendeu é que aquí nos poucos premios, digamos, que hai a obra inédita, que como dixen, adoita ser a unidades máis pequenas, cando publican a convocatoria do premio xa se sabe quen está no xurado. E a min pareceme unha medida fabulosa, porque se ti mandas unha obra a un premio e logo ves que no xurado estaba xente coa que sabes que non hai unha converxencia estética ningunha, que non lles vai gustar a túa obra, non porque sexan malas persoas, nin porque non te entendan, sino porque, bueno, hai unha diverxencia en canto a criterios e que dice que se esta información maderades ao publicar a convocatoria, pois aforraba os cartos das copias, sinceramente, non? E se dicías, imos ir pensando en pechar, que xa levamos falando un anaco, e falabas, igual hai 15 ou 20 grandes premios, 100 premios, digamos, menores, pero aparte de todo iso tamén están os premios á obra publicada, non? Que dicíamos que se cadra están máis en consonancia co que vemos por Europa adiante, non? E tamén destes, pois hai uns cantos, estaba pensando, está o Losada Diéguez, os Follas Novas, os da crítica galega, os da crítica española, o San Clemente, non todos eles son o mesmo, pero un pouco sí que todos eles se dedican a pensar, premiar obra publicada. Bueno, non sei que se nos ocorre dicir destes premios, se cadra poderíamos pensar cal pensas ti que é ou que debería ser a función destes premios e se pensamos se cumpre, non, nestes momentos, como fixemos cos outros tipos de premios. Bueno, a min, eu creo que estes premios, na miña visión, que é totalmente persoal, son os premios axeitados. Para min son os premios que deberían existir e os premios que hai que valorar. Pero volvemos bater coa mesma cuestión, non?
a comunidade de afectos, ou a certa endogamia que existe, non? Aquí se me permite facer unha reflexión máis que unha pregunta, non? E é que, pois, por exemplo, os premios Follas Novas teñen unha categoría para a difusión da lectura e demais, non? Fomento da lectura, do libro e demais. A min chámame a atención pois que certas iniciativas culturais que non vou mencionar porque sería descortés mencionalo, nunca recibiron nominacións, ainda que sexan ben coñecidas no país. Simplemente porque non están dentro, non, deses, quizáis, ese universo da AELG. A AELG, a entidade que organiza estes premios, é moi respetable, creo que fai un grandísimo traballo, non? Agora ben, pois é como os premios da crítica, non? Realmente hai persoas que levamos moitos anos practicando a crítica literaria e aínda estamos agardando que en algún momento, non sei, se nos ofrezan algunha membresía ou se contacte con nós, non sei, ao mellor levar, deixa de facer o cálculo, Eva, 17 anos publicando en prensa críticas literarias, quizáis sexa unha boa porta de entrada para unha membresía nunha sección de crítica galega, non? Ou de críticos galegos ou de críticas galegas. Ben, bueno, non se fai así, e para min isto o que tamén ten como consecuencia, de xeito claro ademais, é unha perversión dese sistema. Ainda que sexan os premios axeitados, eu creo que se debería dar unha volta a esa tendencia endogámica. Vou poñer un exemplo, xa digo, sí que explícito, para isto, coa magnífica tarefa de traducción que leva desenvolvendo a editorial Rinoceronte dende hai anos, que non se ve xa non gañadora, que eu, bueno, o gañador ou gañadora sempre vai depender do criterio das persoas que están na LG, pero chama a atención que non haxa ano tras ano nominacións de ningún tipo a ningún ou ningunha dos traductores ou traductoras desta editorial. E estou pensando que a Vegetariana gañou o Premio Nobel de Literatura, bueno, Han Kang gañou o Premio Nobel de Literatura e a Vegetariana está traducido ao galego, e esa obra pasouse en pena nin gloria, agás para os calibos, claro, evidentemente, por suposto, non tivo ninguna nominación, cando para min parece un fito histórico que calquera obra, pues, digo do coreano, como digo do chinés, como digo do tailandés, ou como digo se alguén consegue aprender Kikuyu para traducir a Ngui Wa Tiong O, vale? Pues, pareceme un prodixio, realmente, non? Calquera persoa que faga isto, e é o mesmo para as persoas que o corrixen, que o publican, que o editan, e ata para os que o leen, porque son poucos, non? Eu vexo así, non sei cal é a túa visión do tema. Si eu lembro, hai uns anos, non, que saíron unha moi comentada entrevista con Rexina Vega en Biosbardia. Ela dixera algo así como o ano pasado deronse todos estes premios a obra inédita, a obra publicada, perdón. En todos eles o premio de mellor novela do ano foi para unha novela diferente, non? Era un pouco que o vía, non? O interpretaba como unha falta total de criterio, unha falta de consenso en torno ao que ten calidade literaria, ao que non a ten. A min a verdade é que, quero dicir, este tipo de situacións tampouco de por sí me parecen negativas. Quero dicir, penso que nun sistema poden convivir diferentes tipos de premios, digamos, de premios a obra publicada neste caso, por exemplo, no ámbito do cine, estou pensando, pois, obviamente, tes os Oscars, que igual premian cousas máis mainstream, pero o premio do Festival de Cannes, pois, sabes que igual non vai por o mesmo tipo de obra, ou o premio do Festival de Sundance, que non é todo exactamente o mesmo, pero un pouco por dicir, cada un destes premios, pois, un pouco sabes o que vas a topar, non se, máis ou menos, non? Mal un sistema equivalente no sistema literario galego, no que hai un premio como moi institucional, moi canónico, e logo outro
que hai cal é ese premio? É o Goncourt o que premia novelas que venderon menos dunha certa cantidade, pois un premio que premia así a obras un pouco así maverick, non? Que non se sabe de onde veñen. Non sei, eu non o vería mal, pero non é agora o que hai, non. Penso que non é agora o que temos. E si que penso que tamén estes premios sofren un pouco tamén do mesmo problema que sofren os outros, non? Que tampouco están realmente tendo algún tipo de visibilidade, non sei, é que eu ás veces digo, bueno, esta obra gañou o premio da crítica e hai, eu que sei, hai 10 ou 15 anos que ni Dios fala dela, e que xa non é que entrase ou caese do canon, xa é que, bueno, xa ninguén se enterou de que existía. Non sei, paréceme que estes premios se cadra tampouco están tendo esta eu penso que un pouco se cadra un pouco estes premios teñen a finalidade de facer un pouco de cribado ou de reflexión e de dicir, bueno, a estas alturas, a decembro de 2024, pensamos que isto foi o mellor que se publicou no 2024, non temos por que ter razón, porque ao mellor dentro de 100 anos a xente di, mira estes parvos, porque ás veces pasa así, non? Que lees de calquera cousa que gañou o Nobel ou o Pulitzer no 2000, no, perdón, no 1900 non sei cantos, e dices, ai, Dios mío, esta xente en que estaría pensando, non? Pois tamén este tipo de cousas existen, Un pero polo saúdo aos menos descendentes de Suri Purdom. exactamente. Ese home que non coñece ninguén, pero que ten a honra de ser non sei se o primeiro premio Nobel, non, se non me Sí, equivoco, o primeiro Nobel de un literatura, se non foi o primeiro, foi o terceiro, o segundo, un dos vamos. primeiros, pero eu penso que polo menos, quero dicir, polo menos hai unha toma de posición en dicir, bueno, cremos a estas alturas que isto é o mellor que facemos, o que nos semella importante, e polo menos digamos que se vai construindo ese diálogo, non digo que esta vai a ser a última palabra, pero sí que é certo que eu tampouco vexo que iso estea sucedendo, non? Porque sí que semella como dis ti que hai esta endogamia e hai tamén, penso, esta falta de criterios. Bueno, no meu caso, para unir, como última palabra, para unir os dous episodios que levamos, que eu creo que isto que ti comentas, que é así, o que na miña opinión é certo, ten que ver coa dificultade para historiar, aí sí calquera literatura, na actualidade, pola cantidade de obras publicadas, pola dificultade de establecer textos canónicos, me refiro xa dentro da crítica, non de outra cousa. E tamén, bueno, pois como todos sabemos, pois por esa carencia de centro, non quero citar eu aquí a certo poeta, pero se o centro se disolve, pérdense certas referencias e tamén as referencias posibles para canonizar. En calquera caso, de seguro que si se nos vise neste mesmo programa dentro de 100 anos, Eva, sería tan ridículo probablemente a nosa opinión, ou tan ridícula a nosa opinión como a dos propios premios, xa sexan a obra inédita ou a obra publicada. Sí, desde logo, eu penso que deste tema de historiar, canonizar, falaremos en máis programas. Penso que se cadra é un tema que a literatura galega pola súa propia circunstancia histórica, non, que durante moito tempo non o puido facer, se cadra é algo que nos crea unha ansiedade que non está presente da mesma forma noutras literaturas. Bueno, intentei non caer no excepcionalismo outra vez, relativizar un pouco tamén unha cousa que facemos neste podcast, non? Non caer no excepcionalismo gratuitamente, penso eu. Bueno, pois espero que disfrutasen deste segundo programa. En Biosbardia poden deixarnos comentarios, insultos, propostas tamén para outros temas que tamén estamos moi contentos de acollelos, verdad, Javi? Sí, calquera tipo de reflexión, sempre benvida, críticas, insultos, propostas, convites a cear tamén, Ah, ou sí, a sí. xantar, dende logo, non somos moi disto, porque hai quen di que, bueno, pois que isto da literatura galega é unha excusa para xuntarse entre amigos a cear, tomar café, xantar, pareceme unha magnífica excusa, e bueno, nada, agradecer a todo o mundo a súa atención no futuro, xa saben que nos poden escoitar nas principais plataformas,
nos poden ver en YouTube, ¿no? Pero nos poden escoitar sobre todo en Spotify e tamén, bueno, pois a través de outras plataformas. Pois moitas gracias, Javi. Penso que tivemos unha conversa ben xeitosa, ben ampla. Tamén a Biosbardia por nos acoller e a vostedes por escoitarnos. Ata a próxima, chao. Ata a próxima.